Dende as filas do PP provincial criticaron nesta xornada a ausencia de persoal que por parte da Deputación están sufrindo moitas oficinas de turismo da provincia durante este verán. Hai moitos concellos, como pode ser o caso de Baiona, como pode ser o caso de Ailla, o Grove, que as súas oficinas de turismo non poden funcionar ao 100% ou como lle gustaría porque non recibiron ese reforzo da Diputación de Pontevedra. Eu outro día facía un repaso con varios alcaldes, por exemplo, chamaba, cando falamos de turismo, pois o normal é chamar un concello como Sanxenxo ou como Baiona. No caso de Baiona, a día de hoxe, non teñen ese reforzo da oficina de turismo por parte da Diputación, e no caso de Sanxenxo, polo que me dicía o alcalde, lle chegou o pasado luns e me dicía, mira, chegou o luns pasado, mentras teñen 3-4 días como calquer profesional para adaptarse, eu creo que vai a pasar a primeira quincena de agosto e non temos ese personal formado ao 100%. Con este resultado, con este mal funcionamento do plan de prácticas de turismo, dende o PP consideran que unha vez máis se pon enriba da mesa a pésima xestión e a incapacidade á hora de solventar problemas do goberno bipartito. Logo, a nadie se lle escapa que non é normal que a día de hoxe haya oficinas que non podan estar abertas ou que haya oficinas pois que non poden estar a pleno rendimento porque non se lle mandou o personal ou porque o personal, como noutros casos, se lle envía tarde. Logo, isto en que se traduce? En que estamos perxudicando o sector, en que estamos dando un mal servicio tanto a turistas como a veciños e que estamos dando unha imaxe pobre nunha marca fundamental que era, como sempre, Turismo Rías Baixas. Por esta razón, dende o PP fan un chamamento á presidenta co fin de que explique as razóns polas cales as oficinas de turismo non están traballando ao 100% durante este verán. A día de hoxe nos atopamos cunha Diputación que se olvidou totalmente desa xestión, que son incapaces, de 10 persoas de contratación só foron capaces de conseguir 4, ahora a desesperación polas noticias que temos nós é que lle van a trasladar este problema aos concellos, a ver se eles son capaces de arranxar isto a última hora, pero claro, isto chega tarde. Isto ao final vai a chegar por Nadal. Vamos a ter este ano os guías turísticos que antes funcionaban nos meses de verán, como non veñan no Nadal, pois non ten explicación. Logo eu creo que o peor ano da historia da Diputación respecto á xestión do turismo. Para Moldes, este plan de prácticas de turismo estivo mal xestionado dende un principio. Segundo o voceiro popular, este plan debería terse deixado en mans dos concellos, abrir unha convocatoria de subvencións destinada aos concellos para dotar do persoal as oficinas e que o xestionen eles directamente. En lugar diso, engadiu Moldes, dende a Deputación convocaron directamente e o resultado é que foi incapaz de cubrir, di, todas as prazas.